En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Todo listo na ruta do viño Rías Baixas para unha das grandes citas do seu calendario anual. Esta fin de semana celebrase a 15ª edición da Primavera de Portas Abertas. Desde la ruta del vino Rías Baixas, otro año más, gracias al apoyo y la colaboración de Turismo de Galicia, hemos organizado un fin de semana del 22 al 24 de mayo con un montón de ofertas enoturísticas en Rías Baixas. El turista o el propio gallego que esté este fin de semana podrá disfrutar de millones de alternativas moi enriquecedoras en torno ao enoturismo. Ata 7 buses do viño desprazaránse ata o territorio desta ruta. Xa non hai prazas dispoñibles, tan só foi necesaria unha tarde dende a posta a venda das entradas para colgar o cartel de completo. Como siempre y como todos los años organizamos el ya muy conocido Bus do Viño. Serán 7 autobuses que saldrán de Vigo, Pontevedra y Santiago a visitar las diferentes subzonas que conforman el territorio de la denominación de origen Rías Baixas. En esta edición visitarán el Salnés, Condado de Otea y o Rosal. La aceptación es maravillosa, estamos muy contentos con las cifras que manejamos, ya que están completamente completos, y la verdad es que completamos el aforo en menos de un día. O sea que, bueno, la sensación es muy positiva. Pero a Primavera de Portas Abertas na ruta do viño Rías Baixas non xira únicamente ao redor dos buses do viño. A maiores, 17 adegas asociadas abrirán as súas portas aos visitantes. Tamén existe a posibilidade de asistir a 12 actividades deseñadas especialmente para a ocasión entre adegas, pazos con viñedos e organizacións como o Centro de Interpretación do Viño e da Lamprea de Arabo ou o Museo da Ciencia do Viño do Condado de Otea. Además de eso, hay 17 bodegas participantes que abrirán las puertas gratuitamente para todas aquellas personas que no han podido conseguir plaza en el Bus do Viño, que no se preocupen porque pueden visitar esas 17 bodegas de manera gratuita, siempre reservando primero para asegurar esa plaza. Y además de eso, nuestros socios han hecho un proyecto muy completo y muy diferenciador, ofertando 12 actividades especiales, la verdad es que muy interesantes, que van desde talleres de fotografía hasta catas maridajes, catas a ciegas, jornadas de senderismo. La verdad es que alternativas diferenciadoras, novedosas, atractivas para pasar un fin de semana de primavera maravilloso en Rías Baixas.
A Primavera de Portas Abertas constitúe unha das propostas consolidadas de turismo de Galicia para avanzar en desestacionalización da oferta e na súa redistribución territorial pola comunidade, aproveitando un dos recursos estratéxicos de Galicia como é o enoturismo, unha oportunidade para coñecer as súas posibilidades, tanto para veciños como para visitantes. Yo creo que es un momento fantástico, idóneo, perfecto para que los propios gallegos tengamos esa posibilidad en esta maravillosa primavera que está empezando, pues eso, para disfrutar, para convertirse en prescriptores del enoturismo, ¿no? Para vivir en primera persona este producto turístico que tenemos en Rías Baixas, tan enriquecedor, desestacionalizador, que aporta tantas cosas importantes al territorio, y yo creo que es una oportunidad maravillosa, ¿no? Para poder disfrutar en primera persona de estas actividades alternativas que ofrecen nuestros socios. Como dicíamos, esta Primavera de Portas Abertas está marcada en vermello na axenda da ruta, pero a asociación traballa para deseñar unha programación ao longo de todo o ano, aproveitando o seu potencial desestacionalizador. Efectivamente que la jornada de puertas abiertas está ya como muy fijado en el calendario turístico de Rías Baixas, pero bueno, la ruta sigue trabajando con ese objetivo, ¿no? De conseguir que Rías Baixas sea un referente enoturístico a nivel nacional e internacional, y seguimos organizando actividades, ¿no? Pues de cara a septiembre, ¿no? Poniendo en valor nuestra maravillosa vendimia, también haciendo actividades fuera de la época estival, de esa temporada alta, que para nosotros es muy estratégico, ya que el enoturismo se puede disfrutar los 12 meses del año, o sea que seguimos trabajando en colaboración con todos nuestros asociados para seguir ofertando y poniendo en valor el enoturismo en nuestro territorio. O que está máis que demostrado é que a fórmula funciona, non en van polos establecementos asociados á Ruta do Viño Rías Baixas pasaron máis de 155.000 visitantes no 2024. El enoturismo está de moda y eso es una realidad, ¿no? Seguimos siendo la séptima ruta del vino a nivel nacional, de esas 38 rutas del vino certificadas con más visitantes, más de 155.000 visitantes anuales solo a bodegas. Bueno, yo creo que es un dato muy representativo de cómo se mueve, ¿no? Y eso es gracias no solo a la ruta, sino a las bodegas, ¿no? A nuestros socios que llevan muchísimos años trabajando en pro del enoturismo, ¿no? En ofertar cada vez más actividades diferenciadoras, novedosas, con más calidad, y yo creo que eso deja de manifiesto el éxito que estamos teniendo actualmente. A proposta desta Primavera de Portas Abertas complétase con iniciativas dixitais. Nas redes sociais de Turismo de Galicia realizaránse 3 concursos por cada ruta do viño, sorteando en total 15 premios, consistentes no aloxamento da noite do sábado para 2 persoas, en cuarto dobre nun dos establecementos asociados participantes, máis o xantar do domingo nun restaurante socio da ruta. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A 44 edición da London Wine Fair celebrouse esta semana no recinto do Olympia London. Trátase dunha iniciativa imprescindible no calendario europeo e, por conseguinte, no anual da Denominación de Orixe Rías Baixas, que nesta ocasión contou cunha caseta que acolleu un total de 81 marcas de 49 adegas da denominación. Ata a capital británica desprazáronse en representación do Consello Regulador o seu secretario xeral Ramón Huidobro e a técnica de Mercadotecnia Rosa Martínez, para pulsar de primeira man o interese do sector británico polos viños de Rías Baixas. Este interese que se reflicte na gran afluencia que tivo a caseta da denominación galega, por onde pasaron decenas de profesionais do viño, educadores, catadores, importadores e restaurantes, entre outros, para coñecer máis en profundidade as elaboracións que se están realizando en Rías Baixas. Así, as 81 marcas da denominación presentes no expositor ofreceron no Wine Bar unha ampla mostra do traballo
traballo que se está realizando, incluindo elaboración sobre leas en madeira, espumosos de calidade e tintos, así como unha gran variedade de anadas que van dende a 2018 pasando pola 20, 22 e así ata 2025. Reino Unido é o segundo mercado de exportación dos viños da DO Rías Baixas e o primeiro de Europa dende hai máis de 2 décadas. É por iso que conta cun plan promocional propio que organiza diferentes actividades previstas ao longo deste ano, entre as que se atopa de bandita cita feiral, así como a misión inversa de prescritores que percorreu a semana pasada a DO Rías Baixas. En 2025, máis de 75 adegas de Rías Baixas exportaron a Reino Unido 1.276.000 litros, o que supuxo un incremento do 8,28% respecto ao anterior exercicio, cifra que en valor tradúcese en 9.362.000 euros, un 7,81% máis. As vendas a este país representan preto do 15% do total. Xunto con Estados Unidos, o británico é un dos mercados por excelencia dos viños atlánticos Rías Baixas. Reino Unido, na súa posición como segundo mercado da DO Rías Baixas, protagoniza cada ano na primavera unha viaxe de prescritores anglosaxóns. Nesta ocasión, desprazáronse ata a rexión vitivinícola de Rías Baixas un grupo selecto de embaixadores do Albariño Rías Baixas de 6 prestixiosas empresas de Reino Unido. Para todos eles, aterrar en Rías Baixas foi todo un descubrimento, pois ata a data non coñecían este territorio vitivinícola que pisaron por primeira vez. Para poñelos en contexto, empezaron cunha charla e cata introdutoria dos viños de Rías Baixas na sede do Consello Regulador, da man do seu director técnico Agustín Lago. Nela cataron un total de 26 marcas de anadas dende o 22 ao 24, que incluíron diferentes tipoloxías de viños como tintos e espumosos de calidade. O percorrido pola denominación de orixe galega incluiu un total de 8 adegas e iniciouse cunha visita a varias adegas na subzona do Salnés. O día seguinte transcorreu pola subzona do Rosal para finalizar na do Condado do Tea. Coñecer esta rexión vitivinícola a través das adegas foi unha gran experiencia única para estes 6 prescritores que se sorprendían gratamente cos tintos atlánticos bastantes descoñecidos no mercado de Reino Unido, os que cualificaron de estilo lixeiro e aromático. Tamén se empaparon da tradición vinícola existente coñecendo adegas familiares. Ademais, puideron catar viños varietais 100% de variedades autóctonas como Loureiro ou Castañal. Participaron en catas especiais con albariños Rías Baixas da mesma anada, pero procedentes de parcelas diferentes, con viñas de distintos anos e altitudes diferentes. Puideron coñecer a historia de adegas familiares que pasaron de pais a fillos e que mantiveron a súa tradición sen renunciar á modernidade na elaboración. E así, durante esta visita, os prescritores anglosaxóns puideron coñecer de primeira man este sector vitivinícola de Rías Baixas, baseado no tradicional sistema de condución por emparrado e no minifundismo. Ademais, o tempo deulles unha tregua para desfrutar dos viñedos no seu mellor momento, xa que estes están en plena floración. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O Rosal quenta motores para unha nova edición da súa feira máis emblemática. A Feira do Viño do Rosal celebra a súa 34ª edición do 17 ao 19 de xullo na Praza do Calvario, convertendo este espazo nun punto de encontro entre adegas, veciñanza e visitantes. Durante 3 días, o corazón do municipio transformarase nun escaparate privilexiado dos viños da denominación de orixe Rías Baixas, acompañado dunha programación que mestura cultura, música e produtos locais. A alcaldesa
alcaldesa do Rosal, Ángela Fernández, salientou que esta cita é moito máis que unha feira, é a celebración dunha forma de vida ligada á terra, ao traballo das adegas e á identidade colectiva dun pobo que sabe recoñecer o valor do que produce. A rexedora engadiu ademais que cada edición é unha oportunidade para seguir fortalecendo o sector vitivinícola e ao mesmo tempo ofrecer un espazo de encontro e desfrute para toda a veciñanza e pros visitantes. Co viño como fío condutor, a feira reafírmase como unha das citas imprescindibles do verán no Baixo Miño, un evento no que tradición e presente brindan xuntos polo futuro dun territorio que segue a facer da súa identidade o seu mellor viño. Xa coñecemos a identidade dos proxectos finalistas da 13ª edición dos Premios Martín Codax da Música, organizados pola Asociación Músicas ao Vivo co patrocinio da Adega Cambadesa. Son 48 proxectos que foron escollidos por un xurado profesional de renome, formado pola pianista María Domínguez, a artista Blanca Pereira Rumia, o guitarrista Isidro Otero, o xornalista Luis Pardo e a xestora cultural Marta Orjales. Entre os finalistas está o Festival Pontevedrés Surfín de Lérez, que aspira a facerse co galardón o mellor festival, unha categoría na que compite contra o Festival Artificial de Ribadavia e o Festival Alternativo Millo Verde de Redondela. Tamén se entregará o premio honorífico desta 13ª edición, co que se busca distinguir e render homenaxe a figuras fundamentais pola súa traxectoria e contribución á música galega. Un galardón que este ano recaerá no grupo ourensán Los Suaves, recoñecendo non só a súa dimensión artística, senón tamén o seu impacto cultural, social e emocional na historia recente da música galega. Nas últimas edicións foron distinguidas figuras como Leilía, Emilio Cao ou Luz Casal. Agora, ata o 24 de maio, o público e os socios e socias de Músicas ao Vivo poderán elixir os seus proxectos favoritos a través da páxina web oficial. O voto do público contará cunha ponderación do 50% tras a selección do xurado. A gala de entrega destes premios Martín Codax da Música celebrarase o vindeiro 27 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.